No último asunto que propuxen o presidente do goberno foi facer xustiza coas persoas e cos colectivos que máis traballaron durante a pandemia, personal sanitario e personal de servidos sociais. E plantexei formalmente o presidente do goberno que autoriza as comunidades autónomas a sacar, a sacar ofertas públicas de emprego sin o límite da taxa de reposición. Por tanto, o que lle pedín en definitiva é que nos deixe sacar todas as vacantes que temos no ámbito sanitario e no ámbito dos servicios sociais, na oferta pública de emprego do ano 20 e, se non fora suficiente, na oferta pública de emprego do ano 21. Isto é unha proposta de Galicia dende fai meses, de momento non foi escoitada polo Goberno Central, eu espero que o Goberno Central delibere sobre unha cuestión que afecta só as comunidades autónomas, que non supón incremento de gasto, dado que temos a esas persoas contratadas de forma temporal, con prórrogas de contratos temporais, con unha temporalidade que nos non queremos e que se nos deixe convocar como plazas fixas a personal que traballa na sanidade de nos vídeos sociais. Sería, creo, que un bo broche para agradecerlle tanto o que fixeron por todos.